flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Fobia. Esa é unha violeta, esta unha margarida e a outra unha papoula. Ai, que complicación. Non imos terminar na vida. Como que non? Mais nos vale terminar. Temos unha semana para entregarlle a listaxe completa das flores á señorita Cassandra. Pero hai flores por todas as partes. Este traballo quere moito tempo. Eu teño cousas importantes das que ocuparme. Dormir, por exemplo. Ai, que desgraza máis grande. E logo que foi, ben? O tío Kurt leva desde hoxe á mañá que non quere saber nada das súas boliñas. Que dis? Sendo un escarabello bosteiro, iso é imposible. É raro, raro. É que parece que lle escolleu. Medo. Medo ás boliñas. Isto é unha urxencia. Seguimos despois co traballo. Si, ti vai, que eu quedo aquí con... Ven canda a min. Prefiro botar unha sonequiña pequena. Seguro que te amañas ben, ti soa. Non me colle na cabeza. Non me colle na cabeza. Que tristura, que tristura. Ola, Kurt, pasouche algo? Si, unha calamidade. Non sei que me deu, pero é mirar para as bolas e botarme a tremelicar de súpeto. Ti mira. Ai, sen medo, Kurt, sen medo. Ai, que sofrimento! Ai, ai! Pararía a cachola de traballar. Un escarabello con medo ás bolas de esterco. Agora que vai ser de min? Axúdalle, Maia. Non nos pode quedar así. Tranquilo, ben, que algún amaño ten que ter. Creo que xa sei con quen podemos falar. É evidente que Kurt padece algunha clase de fobia. Fixestes moi ben en virde. Unha clase de que? De fobia, un medo que carece de fundamento. Pode ser ás alturas, á escuridade. No caso de Kurt, é medo ás bolas. Ten cura? Ten, claro. Sei dun remedio magnífico para tratar as fobias e curar a Kurt nun vira-vira. Pois é fantástico. Ídeme por Kurt, e na mentres vou preparando todo. Ostras, Flipero, que maravilla. Benvidos á Casa da Paz e do Benestar. Déitate aquí, Kurt. Vou facer unha sesionciña de relaxación. Podo che garantir que eses medos que tes han desaparecer. Pois, se ti mo dis... Pecha os ollos, Kurt. Estás sosegado e sentes-te lixeiro como unha leitaruga. E todo canto tes de redor é paz, tranquilidade e armonía. Agora quero que imagines algunhas cousas boas, como as flores que viven na pradería ou as estrelas do firmamento. Olla canta fermosura, as flores abalean coa airexa. Empezas a ser consciente do moito que che gusta ter de redor de ti esa beleza. E logo, entre tanto prazer, topas de fronte cunha bola. Cousa bonita. Está a agardar por ti. Encántache a súa forma, a súa textura e encomendas ao seu amor. Oh, que forma ten, que textura ten, que recendo ten. Apetéceche empuxala co resío da mañá mentres notas nas alas os brazos do vento. As bolas nunca me farán mal. Nunca, Kurt, nunca. Adoro as boliñas. Xa podes abrir os ollos, Kurt, a sesión terminou. O que? Curei. Pois a ver se o comprobamos agora. Ben, xa podes entrar. Ai, unha bola, socorro!
Pensou que lle había cumprir facer algo máis... cal é a palabra? Máis radical. Máis radical. Estades no lugar axeitado. As formigas sabemos ben como combater o medo. Sí, Barney e máis eu sabemos. Unha vez tiven tanto medo que me empezaron a tremer moito os xeonllos. Cando me batían a min os dentes foi peor. Peor os xeonllos. Os dentes. Silencio! Estamos prohibido falar cando está falando o coronel. Como castigo, agora facedesme 300 flexións, arreando. Os xeonllos Non, peor. os dentes. Os xeonllos. Os dentes. Os xeonllos, Os dixen. dentes. Os Os xeonllos. dentes. Os xeonllos. Os dentes. Que estaba dicindo? Ai, que sabemos combater o medo. Xa, é como? Kurt ten que enfrontarse ao medo de cara. Cando termine o noso adestramento, estará completamente curado. E ese medo que ten, axiña ha desaparecer. Estupendo, coronel. Estás vendo a bola? Velaquí o tes, o inimigo. O inimigo hai que dominalo, e para dominalo tes que pelexar. Tes medo das bolas? Non teño medo ningún. Fala alto que te oia. Non teño medo! Aínda non te oín. Non teño medo! Unha, dúas, unha, dúas, unha, dúas, unha, dúas, unha... Coronel! Alto! Que hai, picariños? Ola, xa curou a Kurt. Pois mira, iso é o que imos descubrir. Arni, Barney, trae do inimigo. Acabádelo de ver, nenos. Kurt nin sequera se inmutou, non dixo nin chío. Ai, meu pobre, esvaeceuse. Xa vistes que intentei curar polas boas e tamén intentei curar polas malas, pero non curei. Que vai ser de min? Eu dedico máis bolas de esterco. Non, ti dedícase a manter limpa a pradería e para iso non tes necesidade ningunha de facer bolas. Ten razón, podemos facer conos. Ou tamén cubos. Aí falastes. Teño que probar. Estupendo. Empezo mañá mesmo. Bárbaro, mañá sí que vai ser un día fantástico. Ai. Non! Non! Ah! Ah! Kurt. Kurt, estás ben? Kurt, encontraste mal? Paseiche unha noite moi mala, Maia. Pasaches, é por qué? Porque tiven un pesadelo arrepiante. Un pesadelo. Ai, sí, soñei que me perseguía unha bola con espiños. Foi terrible. É ben raro, sí. Esa bala con espiños que será? O único que sei é que teño que facer unha cousa. É que cousa? Pois que teño que marchar daqui e ir para outra pradería, para sempre. Como? Pero que estás dicindo? Mira, levo toda a vida empuxando bolas polos camiños. É o único que sei facer. Isto é moi triste. Non, é algo peor aínda. É unha traxedia e non contaba con ela. Na vida pensei que me puidera facer mal unha boliña de esterco. Quieto parado, teño unha idea para remediar isto. A ver se te das acordado do que estabas facendo antes de que che viñese o medo ás bolas. Pois eu andaba pola pradería empuxando na bola como todos os días. Paréceche que repitamos ese proceso punto por punto. E funcionará. Non sei, hai que probar. Xusto aquí arrimeime a esta pena e sentei para descansar. Ás veces acaba un desfeito de empuxar seguido. En canto terminei a parada, seguín polo camiño todo de fronte coa miña boliña e mira que lle teño collido o xeito a este sitio, pero tropecei e fun caer aí en riba das Xa estrugas. entendín que iches en riba das estrugas e proeuche. E quedaches conmocionado. Empuxaba a bola, caíches nas estrugas e proeuche a pel. E relaciona as dúas cousas, por iso tiveche o pesadelo da bola con espiños. Será por iso. Claro, se volves por aquí coa bola, pero desta vez non tropezas e non caes para as estrugas, fixo que curas. Pois, a ver, podemos probar se tal.
Moi ben, Kurt. Veña, empuxa, empuxa, que podes. Moi ben, un chisquiño máis. Moi ben, moi ben. Veña, síguelle dando. Ala, que acabas. Acabei! Que? Como te sentes? Estou igualiño, estou igual que antes. Non valeu para nada. Bah. ¡Tachán! Ay. ¡Ai, a boliña! Vou-te buscar! Xo! Ai, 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 menos mal que pasou todo, miña boliña querida. Grazas, Maia. Por fin volve estar todo como sempre. Pasoume o medo. Eu tampouco fixen moita cousa, Kurt. Agradezo vos que me axudásedes tanto, nenos. Non vou esquecer o que fixestes por ela e por mí. Ai, meu tío, non é por te apurar, pero temos que irlle dando. Temos, ben. Apartade! Apartade que vou coa boliña! Viva! Apartade, que vou coa... E nós aínda temos que terminar o traballo sobre as flores que nos puxeron. Ai! Que che pasou, Willy? Xa sei que non me vas crer, pero entroume medo polos traballos da escola. Tremen as pernas soas. Pois mira, tes razón, non che creo nada. Ah, vale. Pero o intento non foi malo. Ai, pois que pena. Pensei que ia funcionar. Oe, agarda por min.